Falaba eu cun amigo meu, co Ramón do Serrador, que o vou nomear, porque falando disto dixo, ver se me podes mencionar nas túas parrafadas en YouTube. Porque, claro, a xente non quere que leve eu só o mérito de ser pensante, cousa que, ademais, precisamente non é certo. Hai persoas e os pensamentos elabóranse moito ao contrastalos. Pero vou ao caso. Estábamos falando destas cousas que eu falo no YouTube e máis fora do YouTube tamén. E el daquela lanzoume aí un termo sobre o que el liu, que é esa soidade ética. E a min gustoume moito. Como el o liu, non? A explicación, o que el liu sobre soidade ética, porque eu esta vez sí que busquei en Google non hai case información sobre disto e pareceme digno de pensar, non? E reflexionar. O que liu é que a soidade ética sería iso que ti sintes cando és unha persoa que ten uns valores e con eses valores crea unha ética de vida, non? E tenta ser coherente e vivir de acordo cos seus valores. E daquela, ti estás na sociedade e participas de moitas cousas. E en moitas ocasións sintes esa soidade ética. É dicir, ti estás aquí, pero ti sabes que a ninguén lle importa e que é todo máis superficial, pero que ademais hai un montón de persoas, eu diría que a masa, que lle dá igual a túa ética, non? E que incluso fan risa diso, que falo agora desto, que non me quero enrollar, porque non pensei moito nisto e despois xa volverei a falar. Sería eso a soidade ética. Daquela eu dicíalle que eu xa me sinto identificada como un paso máis adiante, non? Que sería, a soidade ética sería elexir a soidade por unha razón ética. É dicir, estou soa por ética. Que non sería soidade. Eu conectei isto co do exilio emocional, que é algo do que tamén se falou moi pouco e que vai un pouco na liña. É cando ti te sintes rexeitada, excluída, non? Emocionalmente no sentido de polo teu interno, non? Polo esencial. Non é que te exclúen porque és moi grande, moi pequena, moi bella, moi nova ou, sabes, dunha familia de clase alta, media, baixa, o que sexa. Senón precisamente polos teus valores e pola túa ética de vida. Aí iso é o exilio emocional. É dicir, que me rexeitan isto que eu son, non? Este rexeitamento absoluto, é un exilio porque eu decido retirarme, é un autoexilio. E iso sería esa soidade ética, conectoume a mí moi ben na cabeza, Dicir, por que sempre estar soa? Pois é unha cuestión ética. Estou soa por principios, porque eu teño uns valores que para min son moi importantes e quero vivir de acordo con eles, e daquela eu non podo pertencer a certos lugares, a certos espazos, a certos ambientes e a certas persoas. Porque non viven con... Xa non digo de acordo a miña ética, é que non teñen unha ética de vida, están aí ao chou. Isto que falo eu en todos os vídeos, non? Esta sociedade é superficial. Dicía eu ao Serrador que a miña decisión tamén partiu de que eu sentíame con certas persoas, comecei a sentirme, sobre todo, non? Cando pasaron aí uns meses xa de un pouco de isolamento emocional. Vaste dando conta, hai persoas, eu sentíame violentada, agredida emocionalmente. Agredida quere dicir que se eu che conto que estou lendo isto, e que é superimportante, os sentimentos, as emocións,
o vivir con coherencia, que a sociedade líquida isto, bueno, patiño, que ti, daslle máis voltas a todo. Pois eu isto xa o vivía como a un ataque ao que eu son, a miña moral, aos meus valores, o que máis me importa. É un rexeitamento emocional, é un rexeitamento o que ti sintes. Logo cando ti te retiras, é un exilio. Exíliome de ti, exíliome deste lugar, exíliome. Porque me sinto rexeitada, porque me sinto excluída, porque non me sinto vista. Esta é un pouco a idea. A soidade ética, a soidade por unha cuestión ética. Desde o sentimento de soidade ética a materializalo nese exilio emocional. Falábamos que é moi difícil ter ética, que hoxe en día, falábamos isto, dislle a alguén, pois, é que a miña ética de vida é que dan como que a xente a veces non sabe o que é a ética de vida. Dicía el, por exemplo, o máis da xente, se lle preguntas que é a dignidade, non saben o que é a dignidade. Porque simplemente non se cuestionan estas cousas. Daquela, é difícil. É difícil tomar a decisión de, pois mira, non. En moitas ocasións escapeime daquelo que é importante para min, porque eu quero estar no mundo, pero non, eu teño que volver a min. Eu aí, sí, eu sí tomei esa decisión. Eu autoexilio, non quero pertencer. E sí que me sentía, desde esa manipulación de baixo impacto, non? Que se di agora, pois sí que me sentía violentada, así fose no desprezo. Algo que eu sinto expreso, darlle máis voltas a todo, vale, pois xa está, xa me sentía rexeitada, e dai nace todo isto que veño falando, esa vergonza de min, de porque eu son así, pero mira a xente que o fai todo fácil, e eu todo me resulta difícil, porque ter unha ética de vida é difícil. Porque estás, igual que son crítica con todo, estás sempre desde unha autoexixencia. E daquela eres crítica contigo. Estás sempre autoanalizándote, examinando o que faz, vale? Para vivir con esa coherencia. E tens que facer tamén o traballo de aceptación cando a sociedade non che permite. Porque é certo que non podes ser coherente, iso é utópico. Sí, gustoume esta idea. E aí hai que, viñamos falando da dignidade, eu dicíalle que é un acto de dignidade emocional. A soidade ética sí que sirve para preservar a túa dignidade. Bueno, digo emocional porque o relaciono co exilio. O noso valor e a nosa dignidade é intrínseca. O ser humano xa nace digno, xa ten un valor. Nace un bebé e ten todo o valor só por existir. Por iso hai leis que protexen, non? As nosas vidas. Claro, no mundo ideal non farían falta as leis. Daquela, esa dignidade, ou seja, ser digna, é protexer a túa dignidade. Cando eu me autoexilio, cando eu me retiro, de onde se fai risa de calquera cousa que digo, é así, eu estou protexendo a miña dignidade. Precisamente eu non estou agredindo, non estou manipulando, non estou entrando ao xogo social de evaluarse para que todos esteamos aquí, todos sexamos masa, vale? Pois eu non quero. E iso é protexer a túa dignidade. Iso é dignidade. Non é unha señora aí Malpica que o di. O máis bonito que o falábamos tamén o Ramón Maeseu. A aprendizaxe das vellas, que non precisaron toda esta formación, nin teñen que usar 19 termos diferentes para falar e dicir cousas como
o máis bonito que temos as persoas é a dignidade. Ou que dicía Ramón por unha señora que di: a vida é moi bonita sabendo a levar. Sabendo a levar é en sí, ou seja, está dicindo tantas cousas, sabendo xestionar as emocións, tendo capacidade de aceptación, tendo esa forza de facer, esa esperanza en ti, que falo eu moitas veces, non? Esperanza en que o vas poder facer, en que vas poder sair de todo. Sí? Ostras, sí, é moi guai, é moi guai. E compartir con persoas así, e poder falar estas cousas, é a maneira tamén. A maneira precisamente cando te autoexilias do que é máis vistoso, quedan. Non é unha soidade real, senón que quedan eses vínculos que te valoran. Oxe, que o falo eu por aí en vídeos, falo da validación. Hoxe en día a xente fai para que a validen. E a idea é ser e que te valoren. Quen te valore. E quen non, pois nada. Quen te valora, quen te inclúe, quen te ten en conta, incluso na diferenza. Incluso cando non concordamos. Porque esa é a grande riqueza. O crecemento persoal e o crecemento social, porque sí, porque se crecen os individuos, tamén crece a nivel social, pasa precisamente por expresarnos, por ter esa ética e por batela, confrontala a dunhas persoas cas outras e chegar a puntos medios a renuncias, sabendo a levar, hai que saber renunciar, e aí eso é a nosa riqueza humana. Eso é diversidade. A diversidade de pensamento é xusto, valórante ata na diferenza, porque saben que somos seres humanos e somos diversos a todos os niveis, e vente, e quérente ver. Algo así, sí. O autoexilio emocional, soidade ética. Soidade ética. De sentila a executala. Tomar a decisión de estar soa por unha cuestión ética. Iso é dignidade humana e iso é moi sanador. E quedan esas persoas que te valoran, que suman, e aí sí que están as persoas que suman. E ademais, que suman e que aportan non aos teus vacíos, senón ao que xa ti és.